trata de cuestións administrativas. Ben, xa para, se fixéramos historia, que non dá moito tempo, veríamos que en 1988, cando para obter a declaración de utilidade pública, comprometeuse o señor Villarmir, o principal argumento, non calquera, o principal argumento era o mantemento de postos de traballo. No ano 85 eran 500, hoxe son 285, tamén moi comprometidos co traballo. Non pasa nada, unha vez que se declara de utilidade pública, se renovan as concesións, que vamos facer agora, se eran 500 e ahora 281? No 97, Villarmir comprométese co señor Fraga, compañeiro de Consello de Ministros nos tempos de Franco, pero ambos os dous grandes demócratas, evidentemente, pasaban por allí, pois a construción tamén dun terceiro forno en Dumbría para garantir o traballo. Tampouco se cumpliu, non se fixo, e se utilizou o diñeiro que se saca dese río para facer outro competencia, outra fábrica que lle fai competencia de Dumbría en Venezuela e outra no norte de África, con man de obra máis barata, non? Polo tanto, é unha longa historia de favores, non? O último, e xa o temos discutido no ano 2013, é a autorización cun proxecto sectorial que se publicou o 30 de maio de 2012 de tres novas centrais eléctricas disfrazadas dun repotenciamento, non? Disfrazadas dun repotenciamento que evidentemente non se justifica a autorización dende un punto de vista da búsqueda do interés xeral. Non hai nada, non hai ningún beneficio para o interés xeral da repotenciación, e hai un perxuicio ambiental, e ese perxuicio ambiental agora viuse claramente no transcurso das obras para estas novas tres centrais, non? Hai unha denuncia, efectivamente, como se decía antes, na Fiscalía polos danos que as obras están a infringir no espacio natural, que están a afectar a especies protexidas en peligro de extinción segundo o catálogo galego de especies amenazadas, así como hábitats de interese europeo. A nosa enmenda, o único que fai, ademais de apoyar a iniciativa do BNG, que a vamos a apoyar se teña en conta ou non a nosa enmenda, é complementar pedindo a paralización cautelar destas obras para que se esclareza, primeiro, se se cumpliu cos termos da autorización, e por outra banda para revisar tamén se a autorización administrativa cumpliu exactamente cos requisitos que tiña que cumplir para garantizar unha adecuada protección ambiental. Entón, simplemente evitar que se sigan a facer danos irreparáveis na ribeira do río Xallas, e que se esclareza esta situación, non? Creemos que é unha petición moi razonable nestes momentos, non? E por outro lado tamén, evidentemente, hai cuestións que nos destacamos da iniciativa do BNG. Evidentemente nunca é tarde para revisar as concesións, porque nos creemos que esas concesións nunca se deberon de ter renovado, nunca se deberon de ter renovado. Non produce os beneficios para o noso país ter un río ocupado con sete minicentrais máis as tres que se están a construir. Está un río totalmente ocupado e todos os beneficios desta producción prácticamente van para fora, non sacamos ningún. Por lo tanto, debería de ser unha prioridade para calquer goberno recuperados para a xestión e a explotación pública, simplemente pública, nada máis, e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Turno ahora para a señora Martínez, portavoz do Grupo Parlamentario do Grupo Mixto. Ten vostede a palabra. Gracias, presidente.